Bueno, pois a verdade é que o equipo ao largo da semana adestrou moi ben, pero esperemos que chegue co mismo ritmo que ata antes do parón, non? Xa che digo, o equipo ao largo da semana entrenou moi ben, con moito ritmo, teñen moitas ganas de que chegue esa derradeira xornada desta primeira volta e a ver se somos quen de continuar no máis alto da clasificación. Altas, baixas, como está o equipo? Bueno, non temos a baixa de Cardeñosa por lesión, e a partir de aí pois están todos disponibles. Vamos a ver mañá no último adestramento pois cal consideramos que é a mellor convocatoria para afrontar o partido, e a partir de aí pois xa veremos a ver quen queda fora. Esta xornada vai ser unha xornada rara, despois de 15 días sen partido, e contra un rival moi duro nun campo moi difícil. Sí, solo perdeu un partido na súa casa, ten unha línea moi boa como local, pero bueno, tamén pois a estadística di que o Compostela é moi bo visitante, por lo tanto, creo que é un dos partidos atractivos da xornada. Nós temos que planteáxalo igual que outros partidos fora da casa, ser un equipo correoso, que non expoña moito máis do que debe e, sobre todo, pois, intentar, como sempre, ir a polos 3 puntos. Do choco que destacarías como equipo? Bueno, pois eu destaco sempre a continuidade do corpo técnico, continuidade de moitos xogadores, despois teñen incorporacións de nome, como pode ser Cuñago, e penso que aínda por riba pois é un campo que vai moita afición, a xente dali pois está moi arraigada ao club, porque é un pobo que ten un equipo en terceira división e que todos se sinten pois partícipes dese logro, e que aínda por riba pois está pelexando por meterse entre os 4 primeiros, non? É un equipo que xogou nos últimos anos 2 play-offs e que hai que ter moi en conta. Non sei onde pensas que pode estar as claves do partido. Bueno, un pouco no que che dixen, que nos manteñamos a nosa línea fora da casa, sendo un equipo pois competitivo, sendo un equipo que non concede ou que non lle regala nada ao rival, é dicir, que o rival si quere impoñerse a nós, pois o vai a ter que pelear moito, e sobre todo, pois, bueno, ser ese equipo, seguir nesa línea de equipo xunto, compacto, que todos corremos, que todos pelexamos e que valga a redundancia, pois que de verdade é un equipo. O tema do campo, que se xa era artificial, non debería ser ningún... Bueno, xa tuvemos salidas en campo artificial e os resultados foron favorables. É certo que na segunda volta vamos a ter outras moitas saídas, precisamente pois mesmamente a volta temos que ir a Silva, outro campo de sintético e demais, pero bueno, non debería ser un problema para nós ese tipo de campo, ou ese campo en concreto, porque está en moi boas condicións, é un campo que ten unhas dimensións aceptables, que a erva está pois ben, e que a ver como está o día, esperemos que o balón poda rodar e que podamos facer o noso tipo de xogo. Ainda así, a ilusión de quedar primeiros, acabar o ano tan ben, debería superar calquera... Totalmente, eso non nos vai a quitar ninguén, non? Está claro que verse na posición na que estamos a estas alturas, o levo dicindo moito tempo, pois é algo que non é definitivo, pero sí que é algo que nos fai moita ilusión acabar esta primeira volta de primeiros. O que máis ilusión nos fai pois é superar a barrera dos 40 puntos, ou polo menos chegar aos 40 puntos, porque creo que é unha cifra moi boa nos últimos 4 ou 5 anos, botando unha vista atrás, pois moi poucos equipos acabaron a primeira volta con tantos puntos, e para nós é un reto que nos poñemos desde dentro, o corpo técnico que se pon, o que lle poñemos o equipo. Eles son sabedores da importancia deste partido fora da casa para acabar a primeira volta e o ano con moi boas sensacións, e nós vamos alá sempre polos 3 puntos, así que por riba temos un moi bo equipo diante que nos vai a poñer as cousas difíciles e que nos vai a testar si o equipo pois está despois deste parón ao nivel que todos esperamos. Animas ao público a que vai a redonda? Sempre. Ademais,
temos unha afición que sempre alá onde vamos sempre nos sigue, xa che digo, a afición deles tamén é unha afición que puxa moito, que sigue moito, que fai moito ruido dende a grada e sempre que veñan os nosos ali onde van se fan notar. Recordo este ano partidos como a Illa, contra o Céltiga, Ribadumia, mismamente a última salida en Villalonga que a xente nos acompañou e que se fixo notar, e iso ao final se reflexou nos 3 puntos. Esperemos que este fin de semana que tamén nos sigan, que sigan animando igual que ata ahora, e a ver se lle podemos brindar esa primeira posición para irnos todos contentos do parón.